Protagonistas de la historia. Nun mundo onde se comparte todo en redes sociais e todo vai moi rápido, ás veces esquecemos o máis importante, o que somos en verdade. A Virxe María, a nosa auxiliadora, ensínanos un camiño distinto. A súa vida é exemplo de disponibilidade, entrega e servizo. Ela non busca chamar a atención, senón amar e acompañar. E nese amor silencioso, amósanos como coidar a historia dos demais. Humanizar o mundo significa precisamente iso, poñer de novo a cada persoa no centro, recoñecer a súa dignidade, escoitar a súa historia e respectar os seus soños. Non se trata de grandes xestos, senón de pequenas accións cotiás que fan a diferenza. Estamos chamados a ser un agasallo para todos. Isto significa non excluir a ninguén, dar con amor e actuar con empatía. Porque ao final, humanizar o mundo comeza en nós, en como miramos, como tratamos e como amamos. Protagonistas de la historia. Acogerla, vivirla, regalarla.